O Pazo de Goiáns en Boiro foi un dos escenarios escollidos pola Deputación da Coruña para seguir desenvolvendo unha nova xornada do Congreso itinerante Degusta a Coruña. A actividade, organizada dende a área de turismo do organismo provincial, tiña como principal finalidade identificar a excelencia da cadea agroalimentaria da provincia. No caso de Boiro, desenvolveuse unha mesa redonda baixo o título Os grandes descoñecidos viños da ISP Barbanza e Iria, e Rías Baixas, subzona Ribeira do Ulla. A sesión contou coa participación de varios expertos do sector vitivinícola, entre os que se atopaban David Rial, da adega Cazapitas, Paco Crusat, da adega Entre os Ríos, Manolo Bandín, de bodegas Castellum Augusti, Nieves Millán, de bodega María Manuela, e Juanjo Figueroa, de Agasu. Na charla, os asistentes puideron descubrir a calidade e a singularidade destes viños, que a pesar da súa excelencia son aínda pouco coñecidos. Os expertos compartiron tamén a súa visión sobre os desafíos e oportunidades destes viños autóctonos, poñendo en valor o seu papel no mercado. Na actividade tomou parte o vicepresidente da Deputación da Coruña, Xosé Regueira, que destacou a importancia deste tipo de xornadas, perfectamente alienadas coa súa campaña A Provincia que Sabe. Eu non sei se disfrutaste desta charla que disfrutei. E digo por qué. Porque seguramente todo o que se dixo aquí é un compendio que buscábamos con esa marca A Provincia que Sabe. Aquí falouse de saberes, de sabores, falouse de historia, falouse de tradición, falouse de territorio, falouse ao fin e ao cabo de identidade. Pero tamén se falou de futuro, de sustentabilidade, porque todo isto, sin unha tradición apegada á terra, apegada a producir alimentos de alta calidade, neste caso o viño, pois non tería sentido. Pero tamén se falou de turismo, isto trata de turismo enogastronómico. Eu voume quedar con unha frase que se dixo aquí. A día de hoxe, o que máis discutimos é sobre se o turismo é bo, se o turismo non é tan bo, que facemos coa masificación, como de alguma maneira cambiamos o futuro de cada turismo. Aquí hai unha frase que se dixo que a mí me parece super interesante. Dixose, cando chegan os americanos, están a gozar. Que quero decir con isto? Non quero decir que teñan que vir os americanos ou non teñan que vir os de Valencia, todo o contrario. Pero sí ten que vir a xente que saiba apreciar a calidade que lle ofrecemos neste territorio. Eu creo que estamos nunha terra que produce uns alimentos de primeira calidade, que agora mesmo, grazas ao esforzo, ao traballo de xente como a que está aquí, pero tamén xente que está baixo traballando para que podamos dentro dun anaquiño, está ao nivel de calquera territorio de gastronomía do mundo. E ademais temos algo que a mí me parece moi interesante que se diga. Temos unha paisaxe que realmente é o que dá valor a todo isto. A mí gusta decir que eu quero que a xente cando venha aquí que coma territorio, que coma identidade, que coma cousas e que disfrute de cousas que non é capaz, que non vai ser capaz de disfrutar en ninguna outra parte do mundo. E niso é o que estamos alineados aquí. Eu quero dar as grazas por todo o que acabades de decir aquí. Porque ademais fixestedes unha intervención todos, ademais, defendendo a necesidade de preservar, de proteger, de alguma maneira non perder a identidade. A xornada rematou cunha visita polas inmediacións do Pazo de Goiáns, onde os asistentes tiveron a oportunidade de coñecer de preto a historia e o legado deste espazo histórico, da man do técnico local Alberto García. E a casa foi un exemplo, unha casa agrícola. O maior patrimonio que ten ahora mismo esta casa para os boirenses, polo menos para min, é que é patrimonio público, que é por primeira vez en todos estes séculos, desde o século XVI que ten a casa, por primeira vez é público, desde o ano 2010. Fai 3 anos que está rehabilitada, se non me equivoco, están acabando de rehabilitar a capela, vai seguir rehabilitando o resto dos edificios, e todos os boirenses e toda a xente como vos que ven de fora pode vir a ver tamén neste lugar, cando todos os séculos foi un lugar privado. O primeiro patrimonio para min máis importante que ten este lugar é que por fin é de todos e de todas as boirenses, pero ten moitísimo valor patrimonial en outros aspectos, no valor patrimonial arquitectónico, como vos dixen así moi por encima, teño moi pouco tempo, entón vou contar a historia moi rápido. O valor patrimonial que ten esta historia, a torre, por exemplo, foi destruída polas loitas irmandiñas, moi importantes na historia do noso país, e despois foi reconstruída por Domingo de Andrade, que é o sabedes o arquitecto da torre do Arredoso da Berenguera da Catedral de Santiago. Entón temos xa, aquela xa tínhamos un arquitecto estrela traballando en Goiáns.
Ten moito valor arquitectónico esta casa, pero eu sempre digo que para min ten máis valor natural todo o entorno, porque eu sempre digo que esta casa xa foi destruída polos irmandiños, xa foi rehabilitada recentemente polo Concello de Boiro e podría ser rehabilitada unha terceira vez. Pero un árbore, unha sobreira de 300 anos que temos aí abaixo, ao lado do Marcadoiro, se morrera, terían que pasar outros 300 anos para que volvera a ter o mesmo porte. Temos un entorno de 120.000 metros cuadrados, onde se producía muitísimo viño. Era unha casa agrícola que producía para as familias nobles que foron durante a historia donas deste pazo, a máis coñecida familia dos Mariño, a que lle daba a imaxe da serea dos Mariño, que era o logotipo, digamos, desta casa, e que nos dá tamén moita información de que propiedades desta zona eran tamén propiedade da Casa de Boiáns. Por exemplo, a Illa de Sálvora, sabedes que ten unha serea cando se chega a ela, a Illa de Sálvora era propiedade desta casa, a Illa de Sálvora levábase o gando a Bacer, por exemplo, desde aquí, a través baixando aí ao Marcadoiro que veremos despois. A visita serviu tamén para explorar os seus lagares e descubrir o seu vínculo co mundo do viño, destacando a súa tradición vitivinícola. Posteriormente, para xantar, celebrouse no Pazo un cóctel maridaxe con produtos de proximidade e viños da ISP Barbanceiria e Rías Baixas, zona Ribeira do Ulla. A nota gastronómica neste caso puxeron aos cociñeiros locais Luis Alijón do restaurante Nogira, José Sergade de La Muradana e Alberto Carou de Curral do Marqués.